Son Carmen Rivero Gallego, son tecedora de palabras coas que fago versos. Escribo dende Laza porque Laza é un mundo, é o meu mundo no que eu atopo a inspiración que preciso para escribir, pois dende as miñas raíces, a miña xente e os meus recunchos especiais. Laza é a miña Ítaca, a que sempre quero regresar por moi lonxe que me afaste e por moi forte que soen eses cantos de serea que a veces me queren levar de aquí. Eu a miña inspiración realmente atopoa en 3 sitios importantes: na casiña dos avós, no monte e no río. O meu primeiro poemario, Berce de Peliqueiros, íbase titular En clave femenina, porque todos os poemas eran deste xénero: Galicia, Laza, a lingua galega, a irmá, a avoa, pero despois seguín avanzando e houbo que cambiarlle o nome e chamarlle Berce de Peliqueiros porque realmente é o lugar no que foron escritos. As 3 palabras que definirían o meu traballo artístico son Laza, paixón e muller. A diferencia é que para min Laza é máxica e posúe esa esencia especial que preciso para escribir, pois dende as miñas raíces hasta o seu pasado, as súas historias, a súa paisaxe, como decía a nosa poeta universal Rosalía de Castro en Cantares Galegos: lugar máis fermoso no mundo non achara que aquel de Galicia, Galicia encantada. Pois para min Laza é exactamente o mesmo, un lugar encantado. A miña obra, unha vez que é editada e publicada, deixa de ser miña, é de quen a lé. Eu podoche asegurar que hai poemarios meus que están no Brasil, en Francia, en Inglaterra, foron alá da man de lazanos que viven na emigración. A emigración é un tema que está sempre na miña obra como un laio por a nosa xente. E, bueno, eu chegado a este punto, pois emociono-me un pouco, porque eu son filla de emigración. Chámame moito a atención que estas persoas que fixeron ali a súa vida, que incluso tuveron ali os seus fillos, por desexan que ao morrer sexan soterrados no lugar que os viu nacer. Latexos do rural no camiño é un xeito de amosarlle ao mundo que o rural está vivo, que está latexando con forza. Como decía Castelao, fora da cidade hai máis ca paisaxe, ca patacas e ca leite. Hai unha cultura nobre e insobornable. E eu engadiría máis que toda esta cultura, esta tradición, pois van da man de persoas que están vivindo no rural, que creen no rural e que traballan por el facendo as súas creacións. O noso rural é un medio que existe e que resiste o paso do tempo e incluso do progreso. É un mundo que está vivo, que está latexando, e o noso rural está potenciando o camiño, e o camiño de Santiago ten moita importancia para Galicia. De aí a necesidade de reivindicalo e de traballar por el. O rural é vida, é paixón, e temos que facer entre todos que siga latexando con forza. O tempo no rural non é engolido rapidamente, é saboreado con calma, dende o amencer ata o solpor. Desfrutamos que as cousas sinxelas da vida que realmente son as que importan e que non se poden comprar con diñeiro. O canto dos paxaros, a risa dos nenos, as conversas cos maiores. Isto é unha riqueza impresionante que dentro da cidade non a podemos apreciar debido ao balbordo que hai nela. Baleiro, inconsciencia, ausencias, xustiza, inhumano, patria, tesouros de experiencia. O peliqueiro é máis, co traxe e co feitío. É a nosa tradición, o emblema dos lazanos, que legan de pais a fillos os máis sagrados arcanos.
O que se leva no sangue, mamando o dende o berce, non esmorece cos anos, non se humilla nin se esquece. Dende a noite dos tempos, sempre houbo peliqueiros, facendo soar os chocos, estremecendo os vieiros. Aínda que non quedara, pedra sobre pedra enlaza, sempre haberá peliqueiros, peliqueiros de pura raza.